Vamos aló. Boas tardes, señora presidenta, señor alcalde, alcaldes. Bueno, primeiro, darlles felicidades ao Consello da Cultura Galega por dedicarse a este tema, que a verdad que botábamos de menos que non se dará máis voltas, e penso que vai a dar para máis. E por eso, agradecerlle a presidenta e a Rebeca a idea de montar esta sesión. Dixe moitas veces que Galicia é o país da auga, pero si de algo somos especialmente dos balnearios e das termas. Non sei se se fixaron nese detalliño que cando pisamos aquí, pisamos en moitas cousas, non só en auga, en territorio, en paisaxe, pisamos en historia, en política, en saudade, en saúde. E eu, aínda que supoño que xa falaron destas cousas, só un pequeno recordatorio. Teño especial interés por este tipo de patrimonio porque o patrimonio balneario ou patrimonio termal asume tres características que o fan singular. A primeira, que fala dun patrimonio natural. Se non temos augas, minerais ou termais, non temos de que falar. A segunda é que sobre ese patrimonio natural se construye un patrimonio cultural, fontes, edificios, cidades. E a terceira, un patrimonio inmaterial, intanxible. Nacen nunha lenda de que un animal foi curado milagrosamente por unhas augas, pode ser un porco no Reino Unido, pode ser un burro na Toxa, ou pode ser calquera outro animal, pero ao final terminan sendo reis e raíñas os que se curan, e terminan medrando sobre eso todo tipo de ideas, etc., que despois dan lugar a algo tan tangible como é a medicina termal. Esa condición de valor natural, cultural e inmaterial é o que fai deste patrimonio algo ao mesmo tempo tan complexo e tan interesante. Pero de todo el, o que a mí me parece máis importante é que, a pesares deso, miles de anos despois, siga vivo. E cando nos dedicamos a enxuiciar ou valorar ese patrimonio, temos que lembrar que o máis importante é que a auga siga sendo usada para curar ou para mellorar a saúde mental ou física das persoas que a usan. E deso supoño que falaron os meus antecesores e falarei eu tamén. Quero dicir, ademais, porque temos unha moi boa representación, Rebeca traballouse o tema, de tres alcaldes hipercomprometidos con este asunto. O primeiro, José Antonio, eu lembro fai 28 anos que cando eu coñecín xa peleando por todos estes asuntos termais. Aquí se celebrou o primeiro Congreso Mundial que falou de turismo termal, coa Organización Mundial de Turismo, por primeira vez. Eran tempos de Fraga e eran tempos en que se decía que o turismo e o termalismo podían ser enemigos. O termalismo só era cousa de médicos, pero daquela algo cambiou, algo mudou e empezamos a falar desde Mondariz sobre eso. A Abelino xa o coñecín fai uns anos e renunciou ao seu posto de xefe da policía para meterse nun traballo que el nunca pensou que fora tan complicado, que era perseguir administracións e funcionarios para intentar sacar adiante o balneario da súa aldea, ou do seu pobo. E eu son testemunha de como este señor se sentaba na mesa do funcionario esperando a que lle pasara o informe. Esperaba un día, 2 días, 3 días, e se non había informe, el non se iba. E con ese método conseguiu o plan xeral en 2 anos e medio ou o plan especial récord que fixemos en ano e medio, porque a súa insistencia, tesón, eso que ahora se chama pijamente resiliencia aplicado ao máximo, fixo que fora unha máquina. Despois, ao mellor, non tuvo sorte con algún compañero de viaxe, pero o certo é que el seguiu peleando, defendendo e traballando. E, por último, o mellor o máis novo, como viron polo vídeo e polas súas presentacións, ten clarísimo que Berín ten que ter un futuro relacionado co termalismo e está facendo un montón de cousas nese sentido e nese camiño que esperamos que teña bons resultados. Por eso é unha honra para mí estar con xente que demostra todos os días que cree nesto do termalismo. Digo, a mellor o teño máis fácil porque só son técnico, pero bueno, digamos que tamén levo algún tempo en todo isto. Eu voulles contar esta historia do balneario de Lugo como en 3 tramos, porque levamos moito tempo dedicado a él, desde distintas perspectivas, e faltaría que estivera aquí a familia, Antonio Garaloces e compañía, que son os que realmente manteñen algo que recibiron de fai 2000 anos. Entón, a primeira parte ten que ver con isto. Nos facemos ese plan director para o balneario de Lugo no ano 2008 e o plan director nace dunha inquérita, dun requerimento do entón director xeral de Patrimonio Cultural, Felipe Arias, e o seu equipo que di que antes de facer ningunha obra había que pensar en xeral que se debería facer. E isto, digamos, é un resumen dese pensamento do plan director que, como digo, se presenta e se aproba no ano 2008.
Están a ver unha foto aérea do Concello, o carón do río, como casi sempre. Bueno, isto non marca, estaría o balneario, ok? Normalmente a condición topográfica marca a posición das augas. En ese entorno se ubicaba o carón do río o balneario, que, como digo, foi permanentemente acosado non polos vándalos nin polos suevos, sino polo río, por un lado, do que naceu, e por outro, polas infraestructuras. O balneario de Lugo tiña casi máis do doble da finca que ten na actualidade e foina perdendo, primeiro coa volta da viña, carretera ou ampliación da Estrada de Santiago, e despois na anterior Nacional Sexta, que lle deu un corte enorme polo lado a parte inferior desta fotografía. Esos eran terrenos do balneario, do seu parque, do seu entorno. E por último, alguén que decidiu nun trazado xenial meter o paseo fluvial da cidade non pola zona libre que está do outro lado do río, sino por encima do balneario. E cando digo por encima, digo exactamente por encima dos baños. Pasan ahora mismo persoas, cabalos, bicicletas, bueno, todo aquel que transite polos 3 metros delimitados de paseo fluvial. Vale. Esa situación fai que o desenvolvemento das súas actuacións fagan todavía máis meritorio que o balneario siga funcionando. Isto eran bosquexos ou dibuxos dese plan director primeiro, no estado no que se atopaba, como digo, en torno ao 2007, 2008, pistas distintas. E aquí empezamos a organizar como compatibilizar os usos balnearios, os usos hoteleiros e esa parte cultural, como integrar o legado romano, neste caso, nos balnearios. Aquí estaríamos na planta baixa, na que intentábamos combinar as excavacións arqueolóxicas que imaginábamos, que se foron facendo despois, cos baños existentes, cos orixes romanos que estarían na parte inferior do dibuixo ou do croquis, e tamén como combinar eso co uso de edificio, porque quen fai e mantén isto é unha empresa privada que necesita facturar para que isto este vivo, aberto e traballando. Na planta primeira xa teríamos espacios de balneación, espacios de recepción, espacios de acollida, son parte desos croquis, e aquí algunhas imaxes do que queríamos perseguir, por unha banda que se puderan visitar as zonas de orixe romano, as salas romanas que ven no croquis na parte dereita. Estábamos buscando daquela, o mantra era a cuarta sala, tiñamos 3, faltaba a cuarta, aparecería, non onde estará a cuarta sala. Aquí unhas primeiras ideas para musealizar os achádegos, que daquela, no momento que empezamos a traballar, non había ningún elemento expositivo e interpretativo. Ou tamén que facer, e isto ainda está pendente, coa piscina que sabemos que está no patio posterior. Unha excavación de Herbés demostrou que hai unha piscina moi importante, varias, pero unha principal, e isto está pendente de, en fase sucesiva, se pode excavar no seu conxunto e valorar a súa integración. Estas son ideas a ese respecto. Neste corte ou sección se explica mellor a situación. O primeiro é que a imaxe que ven á dereita, esta de aquí, este individuo, é o que lles digo, isto é o paseo fluvial do río, vale? E unhas veces pasa por enriba do muro, outras veces pasa por enriba dos propios baños. Entonces, aí teríamos esa zona de balnea romano, que como lle chamamos, a zona de balneación original do balneario, asentada fundamentalmente sobre as intervencións do século XIX, que son as bañeiras que se fixeron ao carrón do río para aproveitar por gravidade as augas. Outra zona de intervención que ahora mismo está sobre a mesa, en concreto, é o tema do patio. Nese patio sabemos que existen piscinas romanas que despois tiveron distintos usos, que foron usadas como depósitos de augas, como inhalacións, etc. E seguramente será a próxima fase a abordar. Esta que sería o patio arqueolóxico, que son as salas romanas das que despois falarei nas descubrimentos e intervencións, e a parte de musealizable ou de exposición. A continuación, os espacios conxuntos onde se cruzan os accesos, os espacios culturais, a parte de salóns que están dando a actual vía rodada, con 2 niveles, aí ven, a parte de comedor, que se rehabilitou con este plan director fai uns anos, parte de habitacións que originalmente se pensaban e que mudaron a un espacio de relación precisamente polo impacto do tráfico, que pasa ademais a unha cota bastante importante, e por último, as novas habitacións que se dispoñían mirando o río. Este esquema resumiría un pouco esas ideas do plan director. Hai unha parte primeira de obras moi importante entre o ano 12 e 15, e a partir de aí
Distintas obras, con distinto presuposto, distintos plazos, e todas elas condicionadas, por suposto, a patrimonio, confederación hidrográfica, licencias urbanísticas, industria, turismo. Unha das bondades da complexidade do patrimonio termal é que hai múltiples administracións. E o máis simpático de todo é que non sempre coinciden no dictamen ni na opinión, e hai que mediar entre elas. Bueno, aí estaría un pouco o resumen moi sintético desas obras, e aquí algunhas imaxes que empezan pois tal día como un outono de 2010, pois co balneario completamente asolagado. As casetas que ven aí son as casetas de obra, mentras se dispoñía, se preparaba, tiñamos autorizacións, etc. A obra empezou así, co balneario, con unha desas tremendas crecidas que tiña o Miño e que fixo bastante complexo o inicio das obras. Desa fase son as excavacións desta área. Aquí é onde se supón que debería estar a cuarta sala, que non apareceu como tal, senón apareceu derruída. E sobre esa cuarta sala, construído a base de un forno que despois verán no plano de enxeñeiro militar do século XIX. Aquí teríamos a cuarta e a quinta sala. Entonces, a cuarta veríamos o arranque da súa bóveda xusto onde están as dúas personas que ven na fotografía, pero xa non nos quedaban nin as bóvedas, nin os espacios que o acompañarían. Si quedan as trazas dos muros, que ora cando se fai a visita, si se pode ver o espacio da cuarta sala e dunha posible quinta sala. Este é un destes momentos determinantes que facer un dos pasos para poder ver toda esta excavación. Lembre que temos encima 4 plantas de edificio e 4 plantas ademais complexas, porque a traza do balneario e a traza do edificio da Zanove non coinciden. Están, digamos, desviadas e a complexidade para cimentar e preparar todo isto para sacar adiante foi, bueno, importante. E a última, que é esta fotografía na que se ve unha proba de iluminación da apertura do muro romano, que estaba recollido en un muro de formigón para as escaleiras principais do balneario, e este é o momento da apertura e de sacar a luz todo ese paramento, máis unha hornacina nova, máis unha captación, etc. Protagonista principal desas obras é este elemento técnico que é o ascensor. Ademais das outras complexidades que ten o balneario de Lugo, está o feito de que parte do balneario se desenvolve a unha cota, como viron na sección, e outro a media cota. Había media planta de diferencia entre a crujía ou a ala que dá cara á estrada e o resto do edificio, e iso complexizaba moito todos os recorridos. Pensen, ademais, que os clientes do balneario de Lugo son maioritariamente xente maior, non con grandes aptitudes de mobilidade, e todo eso facía necesario resolver. Entonces, o encargado de facer todo eso é ese ascensor, ese elevador, e unha nova escaleira que resolve as medias plantas e que comunica todos os espacios, desde o espacio inferior, a zona de museo arqueolóxico ou tratamentos, as zonas de recepción, as zonas de relación, cuartos, etc. Aquí estaríamos no punto de chegada dese ascensor en un espacio de relación que originariamente eran habitacións, aínda que levaban moito tempo abandonadas, e se usaban máis como almacén, e que se terminou convertindo nun salón de usos polivalente. A razón fundamental foi que están sobre o comedor, nun bloque todo el de espacios comuns, cafetería, recepción, comedor, etc. E despois, por o impacto que poderían ter e as vistas, esa, como digo, acumulación de infraestructuras, volta da viña, Nacional Sexta, ampliación, etc., que facía que o nivel de tráfico que hai nas ventanas que den á dereita son moi importantes. Este salón, agora están vendo unha configuración, hai un salón e medio máis ao final, e aquí pode haber, segundo se dispoñan estes tabiqueles móviles, hasta 4 salóns de distintos tamaños, aptitudes, etc. Hai uns paneis acústicos en teitos e en paramentos para facilitar calquera tipo de evento, e toda a parede da esquerda, digamos que é unha parede técnica que está chea de elementos de almacenaxe, técnicos, etc., para axudar a reconfigurar esta sala. A esquerda, a capela. Bueno, xa saben que as augas son milagreiras e milagrosas, e Dios, o demo non é malo, pero Dios tampouco fai mal de todo. Non podíamos quitar a capela, nin o uso relixioso, porque hai clientes do balneario que van a capela. Isto pensouse como un uso polivalente para a capela e outras cousas, pero perdeu rapidamente a polivalencia e mantívose como capela. Iso é a capela do balneario. Á dereita está o comedor ampliado, xa non nos lembramos, pero houve un momento en que tiñamos que ter un comedor para fumadores, un comedor para non fumadores, todo eso foi cambiando, pero este era un deses comedores. E o comedor principal que ven nas imaxes inferiores despois da renovación. Aquí estarían esas obras de intervención
verán despois as fotos da sala na que se recupera esa cuarta sala na que aparecen os restos do forno, etc. E a apertura desa vista na que se ve completa todos os paramentos romanos antes de chegar á capela. Ese é un detalle da apertura do oco, unha pasarela cristalada sobre unha nova fonte que agroma debaixo desa hornacina, etc. E aquí vistas de detalle da mesma zona. Ese era o espacio de relación. Aquí aparece un pequeno espacio musealizado que explica os achádegos, as aras, aquela que ven ao fondo da porta de entrada onde estaría a cuarta sala. E outra intervención importante é que estes paramentos que ven á dereita, que son paramentos do século XIX, ampliamos os ocos para mellorar a relación co espacio de baño, a ventilación, e que fora máis integrado nos percorridos e nos usos que se fan habitualmente do balneario. Este é un estadio inicial con todo ese elemento, o fondo que vería que o arranque da bóveda da cuarta sala, o muro que están vendo á esquerda en primeiro plano sería parte dese peche da cuarta e a quinta viría cara a nós. Esa imaxe que fai de formada panorámica ten que ver co forno que verán despois no plano militar do século XIX. Aquí unha intervención que se fai na palestra, no espacio de entrada, onde que podíamos discutir sobre se a palestra é outra cousa, e Silvia nos podería ilustrar, ok? Estamos xusto debaixo da cafetería, no que a entrada ao balneario. E aquí algún croquis é un dibuixo dunha intervención que se fai na sala que denominamos sudatio, que estaría dando a ese patio no que aparecen nos dibuixos sobre excavacións arqueolóxicos unha primeira piscina, e esa traza que ven de pavimento acristalado que fai que podamos ver o subsolo, as excavacións, comunicarían a futuro con esa gran piscina que sabemos está no patio e que está pendente de excavar. Bueno, hasta aquí as obras, vale? E hai unha segunda parte que eu lle dou tanta importancia polo traballo que nos deu, e que hai alcumo como a enciclopedia termal luguesa, que supoño que lles falaría Silvia dela, que esta publicación, que 2000 anos do balneario de Lugo. Ademais das obras, ademais do plan director, unha das cousas que nos parecía clara era que en torno ao balneario poderíamos ter un modelo ou un exemplo para explicar, non, como é e que patrimonios están ao redor de un conxunto como este. A partir de algúns estudios, referencias, etc., parecía que neses momentos o balneario de Lugo estaba a piques de cumplir eses 2000 anos de historia, e sobre esa base sobre a que se desenvolve esta idea de publicación, que é un traballo de investigación no que colaborou Silvia o tempo que estivo connosco na oficina dunha forma moi importante. E aquí teñen esa portada da publicación e faremos un pequeno esquema de cales eran os obxectivos da publicación como investigación que servira para este balneario, pero que pensamos que pode servir para moitos outros balnearios españoles ou europeos que fagan unha reflexión sobre todo o que acontece en torno a ese patrimonio. E, sobre todo, eso que lles insistiu ao principio, valores naturais, valores culturais ou valores inmateriais que nos pensamos que poden revivir ou revitalizarse se se fai do xeito apropiado. Aquí temos fotos do equipo, hai un montón de xente que colaborou connosco para levar isto adiante, cada un en función da súa orientación, especialidade, veo meteorólogos, veo arqueólogos, historiadores, arquitectos, botánicos, bueno, todas esas visións, estas son das primeiras reunións que fixemos de traballo no propio balneario, e aquí teñen un listado inicial dos temas que se tratan na publicación. Tratamos o tema da climatoloxía, hidroxeoloxía, o contexto natural ou a hidroloxía, é dicir, os valores das augas, para esa visión territorial, natural e paisaxística. Tratábase o contexto histórico e social, a cidade e o balneario, o contexto histórico e social, o balneario e o termalismo, o tratamento polas augas, os camiños históricos, por certo, con algún achádego moi interesante por parte de Manolo Durán e Santi Ferrer, e tamén o mito e a tradición no balneario. No apartado 3, a parte arqueolóxica, co balneario romano fai 25 anos, as excavacións de Felipe, as actuacións de Enrique González e Covadonga, as actuacións de Gonzalo Mejide e Francisco Hervés, o sistema hidráulico estudiado por Silvia e Luis de Ramón, ou a madeira no balneario de Valparía Martín Seijo. E despois un catálogo de materiais arqueolóxicos.
Máis adiante, na parte máis arquitectónica, como era o balneario romano, unha hipótese, un debuxo dese balneario que fai o colega Manuel Guitar, o antes e despois do plano de Giraldo, que a única planimetría de calidade que tiñamos sobre a historia do balneario, o rexurdir, as obras dos anos 50 e 90, o edificio entre o século XX e XXI que fai o meu colega Jorge Salvador, co que levamos a dirección de obras dese plan director, as novas tecnoloxías, con novas formas de sintetizar ou analizar o edificio, e, por último, o plan director. E no último bloque, a parte turística e de desenvolvemento que analizaban a oferta do balneario e a análisis de demanda e ese posible futuro do balneario, que pistas ou que ideas poderíamos levar adiante a partir de eses recursos. Como digo, todo eso está desenvolto aquí con un profuso material gráfico, hai unha serie de anexos xerais e, como digo, un interés. Este é o plano militar que antes les comentaba, é unha selección de imaxes, algunhas que costou moito conseguir, pero que penso que dan boa conta da relación do balneario co seu entorno e desas mutacións históricas, incluída esta fachada, que nada ten que ver coa que temos na actualidade, porque o balneario sufriu moitas obras en distintas fechas. Tamén a relación co camiño. Aquí ven esa portada da publicación do peregrino alemán que fala desa outra alternativa de Pedrafita hasta Lugo, que fai mención expresa das augas termais do balneario para a súa peregrinación. Como digo, unha colección de imaxes, etc., que acompañan a parte fundamental dos textos e que intenta reforzar ese concepto que lles decía ao principio de que falamos de patrimonio natural, o recurso á auga, de patrimonio cultural, que son todas as construcións que en torno a él se producen, e dese patrimonio inmaterial. Esta que eu chamo enciclopedia do balneario de Lugo, polo tamaño, pola súa intensidade, pola calidade das colaboracións, non terminou aí, sino que un pouco antes fixéramos hasta un xornal. Nun momento determinado, estando en plano plan director, levamos a cabo este xornal Termas Romanas, con unhas pinceladas históricas da edificación, os achádegos arqueolóxicos, algunhas opinións dos clientes sobre como vían a súa vida balnearia, por suposto, a eficacia das augas, outro apartado dedicado aos distintos tratamentos e actividades que se poderían realizar, o desaparecido José Carrotero, por certo, falando sobre Galicia e a súa importancia balneoterápica, algunhas imaxes promocionais. Estamos a vender o balneario. Este xornal distribuíuse cos xornais de maior tirada no entorno, tanto o Progreso como a Voz. Despois, algunhas outras referencias á gastronomía, os empregados e a xente que atende os clientes no balneario. Había tamén algunhas receitas gastronómicas. Non podían faltar tamén, me parece que temos ao final, algúns crucigramas e demais. E, por último, aquí está o encrucillado de Darío Xoán Cabana. E, por último, outra gran home do termalismo galego, Luís Rodríguez Mínguez, facendo unha descripción, unha visión dese balneario. Como digo, entre o xornal, que pretende dirixirse a todo tipo de públicos e estimular os visitantes, e a enciclopedia, hai todo un camiño, pero os dous son formas de valorar ese patrimonio que pensamos que valen para o patrimonio do balneario de Lugo, pero para outros tamén. Aquí outros materiais que se foron producindo. Esta era unha exploración con láser escáner, pioneira naquele momento, polo menos para nós, a hora de representar e documentar con rigor a complexidade do edificio. Aí están vendo ese alzado que protagoniza a portada do libro, e que é moi relevante porque nos van a decir que nos queda todo isto por excavar. Aquí estaríamos no Salvador Romano, pero sabemos que debaixo da capela temos todo un mundo por excavar. Pero aí están as escaleiras principais do edificio, aí hai outros recursos. Ideas ao respecto hai, poder acometelo é máis fácil decilo que facelo, pero, bueno, algún día, ao mellor, podemos ver que pasa nesas excavacións. Aquí estarían vendo a vista inversa, a vista interior dos espacios abovedados, e volvan a sinalar casi 1 metro de diferencia que temos entre o solado romano das 3 salas que visitamos e o nivel do solado da capela, ou do espacio agora chamado capela, porque tivo nun momento determinado o seu uso, tuvo un retábulo e un altar, todo o que nos queda todavía por coñecer. E esa outra visión, un escorzo, con unha das salas respecto á configuración dos distintos niveis, as impostas, hornacinas, ocos de entrada e os espacios abovedados, que sabemos, ademais, que non era só unha cuestión de configuración especial, sino tamén de ventilación, porque tiñan que ver co tratamento do aire.
Aquí unha hipótese, co traballo que decíamos de todos os que participábamos nese traballo, especialmente de Silvia, sobre como podería ser ese balneario romano. Están vendo en color máis marrón, digamos que os elementos construídos que hoxe preservamos, conservamos, en pavimento laraxa, fundamentalmente solados, opposignino, etc., que conformarían os pavimentos, e o que está debuxado en gris por Manuel Guitar é unha hipótese de como podría ser ese balneario. Aí teñen unha visión xeral, incluído os muros que protexían o balneario do río, que son estes dous marróns que ven na parte inferior, e unha vista de detalle con esas dúas piscinas principais que imaginamos desa maneira, da que está no patio central temos algunhas pistas, vale? Pista solo, e do exterior, que está dibuixada en marrón e en vermello, é porque esas xa foron excavadas. A piscina de patio que decimos é aquela grande que ven á esquerda, que imaginamos que debería ter en torno a esa dimensión e que é a que se está a espera de que, cando sexa posible, poder escavala e sacala á luz. Aquí pasamos xa a facer unha comparación para ver de que escala falamos entre o balneario de Lugo e algúns outros grandes balnearios do Imperio Romano. Chaves estaría arriba, nesta falta, por exemplo, Baz, pero tamén se fixa a comparación e van a ver que non é moi distinta en escala o gran balneario de Baz coa hipótese que podería ter o balneario de Lugo, e a idea era recoñecer ese balneario en comparación con outros grandes balnearios romanos desas épocas pretéritas ou incluso algún posterior. Ben, e daqui sacamos a unha escala superior que nos trae a Mondariz, e este é un traballo que temos feito fai relativamente pouco tempo, que inspirado seguramente en Lugo, vale? No traballo de Lugo é unha comparación dos principais edificios termais que temos en Europa. En concreto son representantes das 25 cidades que seguramente teñen maior patrimonio termal en Europa e que forman parte de HTTA, da Asociación Europea de Cidades Históricas Termais, da que é parte Mondariz Balneario. Aí estarían vendo a representación, na parte posterior deste dibuixo ou póster estaría a denominación de cada un deles, a súa orixe, evolución, arquitecto, data de construción, etc. Todos están dibuixados co norte na parte superior, todos están dibuixados a escala e co mesmo criterio representativo. Aquí temos edificios que son balnearios, edificios que son hotéis e balnearios, edificios que son pazos de congresos, etc. Pero todos eles son como o edificio máis importante, o máis senlleiro de cada unha das cidades termais europeas. Iso deu lugar a esta pequena publicación que se chama Thermal Architecture, que poden atopar na página web de ECHTA, que, como digo, corresponde cunha celebración patrimonial e termal que temos todos os outonos sobre o Día Termal Europeo. Anteriormente fixemos esta outra na cidade de Spa para clarificar que é un spa. Saben que no mundo anglosaxón estáse a facer unha moi mala interpretación do nome e asociase spa como un lugar con auga de grifo, auga común, cando nada ten que ver con eso. Un spa só é un lugar que ten auga termal e mineral, e de eso se fala nese libro, What Spa. E o primeiro de todos eles, que era Thermal Tourism Spa Heritage in Europe, que foi o inicio destos encontros termais europeos coincidentes co ano europeo do patrimonio cultural, co ano 18, e que se celebrou na cidade de Budapest, seguramente a capital termal por excelencia de Europa. Como digo, todos eles están accesibles en digital na web de ECHTA e poden dispoñer deles se tiveran algún interés. E ata aquí a presentación. Fixemos un percorrido desde Mondariz, pasando por Lugo e volvendo outra vez a Mondariz, porque Mondariz, como digo, é membro da asociación na que traballamos, que ten moito que ver con todo este mundo do patrimonio termal. E nada máis. Moitas gracias.